Que tal, saudos? 30 alegacións individuais e unha conxunta apoiada por máis dun milleiro de persoas contra a variante de Alba. Ampliamos de contado, isto é Pontevedras 10. Comezamos. Os veciños de Campañó presentaron esta mañá no rexistro da Xunta as alegacións en contra da variante de Alba. En total, máis de 30 alegacións individuais e unha conxunta apoiada por máis dun milleiro de sinaturas. Nelas, os veciños fixeron alusión ao impacto ambiental que produciría este novo trazado e a falta de seguridade viaria nesa parroquia. Indignados, así é como se senten os veciños de Campañó. E para demostralo, esta mañá presentaron no edificio da Xunta máis de 30 alegacións individuais e unha consulta apoiada por máis de 1000 firmas. Basicamente facemos alusión ao impacto ambiental que produce este trazado, especies que están na lista vermella da Xunta e máis na estatal que hai na zona que se vai a ver moi perxudicada, o aumento do ruído, o dano que vai a facer no entorno do CEIP, do colexio público, e despois as infraestructuras que están facendo nos camiños veciñais que son unha aberración. Os veciños seguen defendendo que hai outras alternativas moito máis viables. De feito, nas alegacións fixeron alusión á variante que sae da PO 531 á altura dun bazar chino e percorre paralelamente á AP9 ata incorporarse á Nacional 550. Nos creemos que non tiñamos por que estar aquí dicindo que queríamos unha alternativa ou outra. Para iso están uns técnicos. O malo, os técnicos non veñen ao terreo a facer os trazados nin nada. Fano desde un ordenador. Ali queda todo moi bonito, e logo chegas ao sitio, ao terreo, e encontraste todos os impedimentos. Entón, deberían vir ao terreo, ver como están as cousas, que eles baraxen cal é a mellor. Nos creemos que a 8 para nós é a menos lesiva. En canto ás declaracións que fixo onte o concelleiro de Infraestructuras, nas que aseguraba que xa se mantiveran conversas cos veciños e plantexaba esta alternativa non como a mellor opción, pero sí como a única viable, a representante desta asociación respondía así esta mañá. Señor Mosquera di que tuvo reunións cos veciños. Nós desde a asociación non sabemos con que veciños, porque como yo sí tuvo reunións cos veciños. Coa asociación non houve ningún tipo de achegamento, nin chamada, nin preguntar que pasa, que o que queredes ou tal, nada. Os veciños esperan obter resposta ante estas alegacións e aseguran que van a utilizar todas as fórmulas dentro da lei, como manifestacións ou concentracións, para evitar que este proxecto se leve a cabo. Máis actualidade, o tenente de alcalde e a concelleira de Promoción Económica mantiveron esta mañá unha reunión cos directivos do Centro Comercial Urbano Zona Monumental, un encontro que serviu para trasladar a intención do goberno municipal de impulsar unha nova campaña de descontos no comercio local e para coñecer todas as queixas deste colectivo. Esto simplemente es oficializar el tema, porque nos vemos continuamente por la calle y cuando hay algún problema, pues el contacto es directo. Es decir, lo único que vamos a hacer es presentarnos y plantear los problemas que tenemos en estos momentos. Unha toma de contacto oficial por parte desta concellería, de novo, como levo dicindo todos estos días, remarcar o meu apoio incondicional e todo o traballo que vai facer esta concellería polo fomento do comercio, e voulles adelantar algo que é unha campaña que vamos a iniciar xa do comercio local sobre a Vuelta ao Cole, que se fará xa a principios de setembro. A campaña da Volta ao Cole consistirá en impulsar a actividade comercial a través de tickets de descontos para uniformes, material escolar e deportivo e tamén incluso en perruquerías. A intención por parte do goberno municipal é que este proxecto, que se levaría a cabo entre os días 1 e 15 de setembro, se estenda a todos os barrios. A recepción desta proposta foi moi boa por parte dos directivos de Zona Monumental. Iso sí, a asociación quixo aproveitar a reunión para amosar o seu descontento coa limpeza e co actual modelo de recollida de lixo. Segundo Miguel Lago, actualmente este servizo estáse a facer a horas que irrompen toda a actividade hostaleira. Outra das cuestións que estivo en riba da mesa foi o peche peonil da Ponte do Burgo. O presidente da Zona Monumental segue defendendo a opción de abrir un acceso peonil para evitar todas as consecuencias negativas que estes traballos están a ocasionar nos hostaleiros da zona. E a Concellería de Promoción Económica tamén está a traballar xunto coa de Benestar Social noutra proposta para a integración de persoas con discapacidade sensorial. O Concello quere estender esta idea a todos os ámbitos da administración pública, así como as visitas guiadas de toda a cidade.
A miña proposta, o que vamos a facer ao largo de toda a legislatura, vai ser utilizar traductores de lengua de signos en todo o que teña que ver con días especiales da miña concellería. Por exemplo, etiqueta negra vai haber tamén lengua de signos, traductora de lengua de signos ou traductor de lengua de signos. Visitas turísticas é outra das cousas que vamos traballar neste tema, porque hasta agora non había ningunha visita turística con alguén que poidera traducir en lengua de signos. A partir de xa, en canto acabemos o proxecto, pois comenzará a haber visitas con lengua de signos. A intención do Concello é conseguir unha verdadeira inclusión en todas as visitas, por iso en cada unha haberá unha guía que irá acompañada dunha persoa que traducirá a lingua de signos. Estas propostas foron anunciadas durante unha reunión que o Concello mantivo coa Asociación Xoga. Neste encontro, a organización trasladou todas as carencias coas que se encontran no seu día a día as persoas con discapacidade sensorial. Ademais, o Executivo Municipal está analizando a posibilidade de asinar un convenio con este colectivo e incrementar así a axuda actual de 3.900 euros. A inauguración do espazo gastronómico do Mercado de Abastos xa ten data marcada, será o vindeiro 22 de agosto. O evento será anunciado nos vindeiros días a través dun vídeo publicitario. En definitiva, unha xornada festiva na que haberá música en directo e tamén un picadiscos. Na inauguración dese novo espazo haberá tamén obradoiros para os máis pequenos no Ganapán. Segundo informou o Goberno Municipal, as instalacións están case listas para acoller esta gran celebración. Ademais, cabe salientar que foron os propios hostaleiros os que decidiron a data para esta cita tan agardada. E comeza a conta atrás para un dos eventos máis tradicionais do verán na cidade de Pontevedra. Este sábado celebrarse a 48ª edición dos Premios Amigos de Pontevedra, un evento no que se vai homenaxear a 6 persoas e a un colectivo pola súa contribución á cidade. Entre eles está o cronista deportivo Jesús Rodríguez. A cidade do Lérez cambiou moito dende que el escribía nas páxinas do Diario de Pontevedra, pero seguro que a maioría recordan algunha das súas crónicas deportivas. Con 20 anos, Jesús Rodríguez entrou a traballar no diario como corrector de imprenta, pero a súa gran curiosidade o fixo avanzar un paso máis. Pronto comezou a escribir as súas primeiras crónicas deportivas, unha etapa que agora recorda con moita nostalgia. No Diario de Pontevedra empecé sendo corrector de probas, tipográfico, o sea, buscando as faltas de ortografía dos demais. E dai, pois, logo pasei á redacción. Toquei todas as áreas do periodismo no Diario de Pontevedra, desde a cultura, desde a política, desde a sanidade, todo, totalmente o que é un periódico, todas as áreas que pode haber nun periódico, esa toquei nas eu durante moitos anos que me dediquei a esta faceta. Houve de todo, bons momentos, malos momentos, traballando daquela maneira, non como hoxe. Antes había que facelo todo a man e agora faixo todo por ordenador. Durante máis de 40 anos, el foi unha das referencias da sección deportiva do Diario de Pontevedra, unha sección na que sempre firmaba baixo alias de Observador. Ese nome puxomo un compañeiro chamado Alejandro. Andaba eu nos comenzos da miña andaina pola redacción e puxome saiu da el a idea de poñerme observador e aí quedou durante máis de 40 anos. A súa vida sempre estivo vinculada ao deporte, pero se algo non puido facer Jesús foi ocultar a súa paixón polo Pontevedra e, sobre todo, polo Teucro. Eu nací co Teucro prácticamente. Xa dixen antes que teño 78 anos, o Teucro fai o ano que ven 75 anos de vida. Eu empecé co Teucro no Pazo de Campolongo, despois aquí no Versel, logo na pista de Arcebispo Malvar, e eu nacín aí ao lado do Versel, o sea que, polo tanto, eu e o Teucro vamos da man xa desde pequeno. Con 78 anos e tras unha vida dedicada ao deporte e á cidade que o veu nacer, Jesús Rodríguez non pode ocultar a súa felicidade ao recibir o premio Amigos de Pontevedra. Cando me chamou un dos componentes da directiva de Amigos de Pontevedra, é amigo meu de toda a vida, e cando me chamou eu xa sabía para o que era, sin dicirmo xa sabía para o que era. É un premio, o reconhecemento dunha laboura durante moitos anos, e polo tanto hai que acollela con satisfacción, con honor e
E por que non dicilo? Con falta de humildade. Eu penso que cando che dan un premio é porque o mereces, non porque o regalen así, porque así. Un recoñecemento á súa trayectoria profesional e un agradecemento a todo o traballo realizado durante tantos anos, porque sen dúbida Jesús Rodríguez, a través das súas crónicas deportivas, conseguiu escribir parte da historia da cidade de Pontevedra. E outra das persoas que serán homenaxeadas nos Premios Amigos de Pontevedra é Miguel Domínguez, cunha trayectoria profesional máis que recoñecida. O traumatólogo, expresidente do Pontevedra Fútbol Club e exvicepresidente da Deputación, é unha peza fundamental da historia da cidade. Un home incansable, apaixonado e traballador. Así é Miguel Domínguez e a súa trayectoria profesional así o avala. Unha vida dedicada á traumatoloxía e ao hospital da súa familia. No ano 98 asumiu a xestión da dirección desde centro sanitario e con traballo e esforzo conseguiu situalo como un referente en toda Galicia. A partir del año 98 le dimos un impulso muy grande porque fue cuando empezamos a montar pues, el escáner, la resonancia, fueron los primeros que se montaron en Pontevedra, la resonancia fue la segunda de Galicia, pero además de eso con un equipo médico espléndido y con otras tecnologías como un quirófano digital, en fin. La verdad es que había 4 o 5 hospitales en Galicia privados y el nuestro estaba entre ellos. Dende o ano 2015, Miguel Domínguez xa non asume a xestión deste hospital, pero non por iso a súa vida deixou de estar vencellada á medicina. Primero mi padre, después nosotros, y ahora tengo trabajando en el hospital a un hijo, a 2 nueras. Mi otro hijo está aquí, que es el único ahora empresario, tiene el Policlínico Dental Domínguez, que se llama también así. Pero tengo en el hospital una tercera generación de hijos, sobrinos que están trabajando allí. A medicina foi a súa vida, pero Miguel Domínguez conseguiu ser tamén un referente noutros sectores, porque conseguiu facer da súa paixón o seu traballo e con el ao fronte o Pontevedra Club de Fútbol conseguiu ascender a Segunda B no ano 1984. Eso fue una afición enorme que tuve siempre al fútbol y fue herencia también de mi padre. Aparte del hospital me heredé la afición al fútbol porque yo era médico del Pontevedra y hubo un momento de vacío en el club y me pidieron que fuera presidente. Fui presidente 4 años y la verdad es que tengo un recuerdo espléndido de esa etapa. De mucho trabajo, pero muy buen recuerdo. A súa trayectoria non remata aquí. Miguel Domínguez estivo presente tamén na política, chegando a ser vicepresidente da Deputación. Hubo un momento en que un amigo mío, que era José Cuiña, me pidió que entrase en el Partido Popular, que yo era del Partido Popular, entré en política y tuve 3 etapas, una en el Ayuntamiento, en la Diputación y en el Parlamento de Galicia, y recuerdo todas de forma muy agradable. No tuve esos conflictos que tienen algunos políticos, no los tuve, pero la etapa de la Diputación, como estaba muy ligada al deporte, ya era el responsable de deportes, pues fue la etapa que tengo así con mejor recuerdo. Con esta increíble trayectoria que Miguel Domínguez recibise o premio Amigos de Pontevedra era só cuestión de tempo, aínda que para él foi unha grata sorpresa. La verdad es que después de 4 años ya jubilado, no esperas que se acuerden de ti, ¿no? Y fue pues emocionante, ¿no? Porque es un reconocimiento a una trayectoria de toda una vida y la verdad es que tienes una mezcla de agradecimiento y emoción. Fue muy emocionante para mí recibir este premio. Coñecido por moitos como Rei Midas por conseguir desatascar proxectos da Deputación valorados en 600 millóns de pesetas, Miguel Domínguez pasou de formar parte da marca Domínguez a ser unha parte importante para sempre de Pontevedra. Chegamos así ao remate deste tempo de actualidade aquí en Canal Rías Baixas. Dentro duns minutos o derradeiro especial informativo sobre a festa do Albariño. Non o perdan, nos volvemos mañá a partir das 9:30 con máis noticias. Adeus.